Mira, mandeite chamar porque recibín unha chamada da inspección médica. Van mandar un psiquiatra para facerche unha entrevista. Xa. Claro, se o psiquiatra me encontra ben, pois terei que reincorporarme ao traballo, non? Por suposto. Estará lo desexando, non? Tanto tempo sin facer nada, debes estar moi aburrido. Así, sen avisar, pois, non sei. Eu penso que me farían falta uns meses máis. Que necesidade tes? Eu encontrote estupendamente, de podeste incorporar ao traballo xa. Cobrar sen traballar e darlle ao estómago que che pida. Así calquera. Antes, para que che deran unha baixa, tiñas que ter un pé no outro mundo. E agora, en cambio, non hai ánimo de traballar. Non lo tomes a mal, Carlos? Nós ben sabemos que, no fondo, claro, se estás de baixa é por algo. Axiña se lle vai a acabar o chollo, Carlos? No fondo, unha baixa tan longa acaba por aburrir a un, é que sí? Empezo a sentir un pouco de apuro por cobrar sen traballar. Que? A xente fala e resulta-me humillante. Hoxe mesmo fun ao banco e, francamente, sentíme incómodo. A vostede choville dentro, ten que retellar. Estiven esperando por ela ata agora, pero vin dar unha volta que xa me estaba entrando un episodio de ansiedade, de angustia, non sabes? Xa. Home, a psiquiatra mal non te vai facer. Farache un par de preguntas e listo. Un par ou un cento que fan uns psiquiatras. Preguntas, preguntas, preguntas e máis preguntas. Que problema hai? Se estás ben, pois darache alta. E se non, segues igual. Problema? Ningún, Carlos. IRPF. Vaya, non contaba encontralo tan concentrado na lectura. Pilla man, Carlos, como cambiou a Rosiña. Creo que me está confundindo, non nos coñecemos de nada. Xa verá tempo para intimar. Sente, sente. Quero unha copiña? Non. Fagolle un par de preguntas e marcho axiña. É porque vai marchar. Non hai presa ningunha. Pregunte. Cando quero sonlle moi ameno. Adoita relacionarse deste xeito con todas as mulleres? Algunha resísteseme, pero ao final acaban caendo. Remitámonos ao que nos interesa. Considérase apto para traballar? Cunha señorita como a vostede mesmo faría horas extras. Sente algún destes síntomas? Alucinacións, pesadelos, vertixe? De cintura para baixo sinto moitas cousas, ela vostede non. Vive vostede aquí só? Ai, que pillavana. Xa lle xudo eu a sacar a chaqueta. Non, deixe, xa marcho. Foi un placer coñecelo. O prazer ainda pode ser meu. Agarde, señorita, agarde. Bos días, Anselmo. Bos días, como andamos? Que tal anda a saúde de Portozás? Non hai queixa, en xeral. E a saúde legal, que tal? Tampouco hai queixa. Vi falar con vos porque estiven revisando o expediente de Carlos e... Pásalle algo? Non. Pasar... Ben sabedes como é Carlos, non? Esa inquietude vital que el ten, esa maneira de Esa extravagancia, queres dicir? Sí, esa pode ser a palabra, extravagancia, sí. Non se pode negar que é bastante extravagante, pero... Pero pásalle algo máis? Non, nada. Pois, para non lle pasar nada, vexoche así como algo nervioso. Nervioso? Non estou nervioso. O que estou é interesado no benestar de Carlos. Paréceme que non lle viría nada mal unha actividade que o relaxe, algo que, ao mellor, lle... Trastorno de personalidade antisocial, compulsións agresivas e autodestructivas. Isto soa fatal. Ben, non soa, As etiquetas clínicas non hai que facerlle moito caso. Eu creo que é simplemente un problema de rehabilitación. Carlos está perfectamente nos seus cabais, ben o sabedes. A resistencia ao tratamento é un signo máis da existencia de trastorno psicótico. Que me dis desto? Eu só digo que a terapia ocupacional sería unha boa opción para mellorar o seu estado anímico. Isto pode afectar a súa carreira. A súa carreira e o seu pescozo. Ou esta notiña do final é tamén unha cousa sen importancia?
posibilidade de conductas suicidas derivadas deste núcleo patolóxico é extremadamente elevada. Iso é unha estupidez. Será, pero a min pon os pelos de punta. Pero ti crees que existe a máis pequena posibilidade de que Carlos queira matarse? Va. Unha mala hora tene calquera. E matas ti. E despois reclama. Ah, xente que parece que está tan panche, un momento para outro dalle unha quela e colgase dunha maceira. Ou dunha viga. Non, Pitusa, neste país o propio é colgarse das maceiras. Precisamente das mazanceiras. Non terei levantado eu cadáveres nas maceiras. Baixado, neste caso, segundo se mire. Estásme poñendo nervioso. Ti cala, que nervioso xa viñas. Maceiras por aquí non hai moitas, pero vivindo tan cerca dos cantís, conviña ter a Carlos en observación. Como se eso fose tan fácil. Ocórreseme un xeito para telo vixiado. Veredes. Che. Eu non quero saber nada deso, eh? Ollo co que facedes. Que sexa o que sexa, a min non mo contedes. Ata outro día. Pero, home, se non é nada malo. Está anda parvo. Un aquel só tivo sempre. Conta. Pois mira, o que podemos organizarnos en grupos. Magleira mirou de cerca as pegadas e comprendeu que os comanches non andaban lonxe. A miña horta. Paco, ti andaches aquí dentro? Eu non. Está todo feito unha merda, mira. Serían os paxaros esos, as píllaras papadoras, que tanto lle gusta mirar. Veña, como ian ser as... Ti crees? Home, non. Volverán? Sí, pedirlle perdón. Carallo, vaya desfeita. Ten que poñer un espantallo, Suís? Xame, sí. De onde saco eu un espantallo, non? Eu sei, non? Mira, traballei como un burro para sacar adiante esta horta e agora... Traballou? Traballou porque non lle puxo nitrato abondo. Botei nitrato, sí, botei nitrato. Magleira botou as mans á cabeza e o seu fermoso rancho arrasado polos comanches, como se unha manda de bisontes encabuxados pasara por ali. Merda, home! Negra... Merda, home, merda! Que non, Rosiña, que non me veñas con coloquio. Se están xubilados, que carallo fan indo a mar? A pensión non chega pa nada, Suso. Nin a min o pai. Vedes a quen hai que xubilar? A este, che. Xubilados. Non entendo os xubilados daqui de Portosá. Xubilanse aos 55 anos. Cobran unha merda. Porque cobran unha merda. E seguen indo mal. Por iso que fajan como a Jorge Dan, que esperou os 65 e cobra unha merda tamén, ou non é? Eso é certo, unha merda. A culpa é dos armadores que contratan xubilados para non ter que pagarlles o seguro. Sí, muller, sí. A culpa sempre é do empresario. Neste caso sí, Ramón. Que saberás, tía? Ai, mira, non hai que saber moito, para darse conta de por onde veñen os tiros. Ya ves, Susiño, o dura que está a vida e a competencia que hai. Xa ves Rosa de mariñeira, quitando o pan da boca. A que che revira a cara dun moquete, machista. Eu jaño o meu pan, e non yo quito a ninguén, así que caladiño, Aquí ninguén pensa o contrario, Rosa? O mar é para quen o traballa, como a todo. Outra vaca no millo. Xente nova e leña verde. Que saberán estes do mar? Oiche, Ramón, a ti non terás unha praza para mí nos teus barcos? Pois neste momento non. É ben que o sinto, porque ti és un bo mariñeiro. Pero xa que tes tempo, por que non botamos unha partidiña? Ai, non podo. Vou ver se María me topa algo. Marcho para o Consello. Va. Abur. Abur, Suso. Rosiña, tío, que tiñas que facer é guiarte por min e falar co home que escribiu a Enciclopedia Británica da Pesca. O Gran Melgacho. Sí, porque na escola dan os aparellos máis comuns, pero do resto nada. Eu, claro, quería aprender novas técnicas. Xa me dixo el que me ensinaba de mil amores. É que ti ainda non tes unha idea do tal que podes aprender con ese home. Non tes ninguna idea, Sí que teño. E a min tampouco me dá apuro dicir que non sei nada. Pero saber que non se sabe é o primeiro que hai que saber para poder saber algo. O qué? Saber que non se sabe é o primeiro que hai que saber para poder saber algo. Bótalle o azúcar que se enfría, revolve rápido e xa tiñas que estar bebido. Poñer a Carlos a currar comigo, tía, pero
Que é o coche encima, o que me hago un dedo, unha chapa ou... Deixa falar, Manfi, que aínda non entendí ben o conto. Carlos precisa terapia ocupacional. Ademais, convén telo vixiado porque... Vaya, polo que poida pasar. Pero que pasa, Sabela? Vos xa sabedes como é. Cando se ten a mente débil, pois, home, un pode, eu que sei, facerse dano ou matarse, un supoñer, vaya. Pois vai a supoñer máis guapo, dixo eu. Hai perigo de suicidio, logo? Anselmo di que non, pero eu penso que é para tranquilizarnos. Eu lín o informe e ali pon que hai tendencias suicidas. Oi, que carallo. Pois imos listos para controlalo, E sen que se dé a conta, ademais, Pois por eso, tranquila que xa falou con petróleo. A ver, va. E non lle digades nada a Rosa, que eu creo que non fai falta preocupala. Ademais, a ver se lle colle medo e o deixa. Eso sería fatal para a mente do pobre. Eso sería fatal para a mente de calquera, non? Veña, abur. Abur. Mira, María, que ao estar meu pai achacoso que non quere marchar navegar lonxe de Porto Sás. Xa sabes como é estas trangalladas. Xa, pero é que aquí en Porto Sás agora non hai nada. Pois levo a Clara. Home, eu se queres podo che prestar cartos para que vayas tirando. María, que aínda non estou para ir pedir polas portas de momento, Pero por que o vas pasar mal? Ti faime un favor. Se sabes de algún chollo, avísasme. A min vame calquera cousa. Calquera. É montar un negociño en por ti? Calquera, non, María. Que pensa logo que son Rockefeller? Non che digo que non teño un can. Suso, non fai falta ser rico. Dan axudas. Mira, ademais eu non teño espírito empresario. Non goberna a miña vida que as que goberna do mundo. Non che estou falando dunha multinacional. Estou falando... Mira, pa aquí, predicar no deserto. Eu buscoche algo nas outras vilas porque aquí non hai nada. Bueno, logo. Pero mira que mires, Tranquilo. Boas. Majo, e rapaz, anímato. Xoga unha partidiña comigo, Agora non podo, Couto, que teño presa, vou falar co taberneiro un momento. Que? Carlos ten un problema, tío. Indi, plantou chícharos e ironlle nada, non? Non, home, non, que veu, Eu sabela falar comigo, díxeme que lle mirou o informe psiquiátrico e que é para preocuparse, che. Mas, vara, con aparello novo. Falo caso, home, falo caso, che. Ten tendencias suicidas, che. Carlos, suicidas? Sí. Pero se está feliz da vida, está namorado. Tendencias suicidas teño eu así. Os luns pola mañansiña cando veño choiar. Ela. Mais vale prever que lamentar, Mira o que che dixo. E ti estás falando en serio? Claro. Tu pensas que ando con... E que dis, de controlalo? Claro. Pero a ver, se Rosa cuida moi ben del. Pero Rosa bota moito tempo no mar, chega deshora. E Tarasido que está sempre con el que pasa unha parella de feito, que? Tarasido, nin para mirarche polo caso do leite, nin diña, nin... Comadre, trátase de cuidar a Carlos, non de botalo a perder. Eu pensei de dicirlle como a quen que me fai falla que me bote unha man ali no taller, non é? Por lo menos estou vixiado, pero non me vai botar ali todo o día. Claro, aí entramos en diña máis cedo, non? Efectivamente, eu falaba de facer unhas jardas. Ben, pois veña, cuadriculamos un folio e o que faga flauta. Xa sabedes como é, non? Fai música. Onde están os folios? Aí abaixo. Mira, non sei se casei cun taberneiro, cun mariñeiro ou con Simón Bolívar, Bótame un vermuxitano, destes mitad a mitad. Ah, sí. Xuís, canto tempo ten que pasar un home branco en poder dos comanches para converterse nun deles? Pois non sei que che diga. Non sei se se aplicará a legislación en materia de adopcións ou en materia de furto e secuestro. É que a rapaza esta leva 10 anos vivindo cos comanches, pero para min que aínda lle tiran os rostros pálidos. Oi, Carlos, que lle pasou a horta? Pois nada, muller, xa ves. As píllaras papudas que estánme comendo todo. Xa me contarás despois que agora quedei comer gacho, vale? Hai que poñer aí un espantallo. Xa. Jodie sacou os mocasíns e deixounos na porta da tenda. Ñas, isto estáse poñendo interesante. Francisco,
Canto tempo dis que leva esta Jodi cos comanches? 10 anos. 10? Daquela non sei se será moi comanche aínda, E que tal se leva con eles? Un mundo de ben, sobre todo cun que se chama Nube Negra. Van moito os dous ao río, pero aquí non di que fajan nada. Andarán tirando pedriñas. Hola. Hola, Sabela. Pero que che pasou na horta? Nada, muller, as píllaras do carallo, como están papando todo. Tes que poñer un espantallo. Xa. Iches, Carlos, ti tes unha che de tempo libre, non? Muller, agora mesmo... É que, mira, Mangui está un pouco acelerado co tema este da ITV, que está pasando todo por tozas a un tempo, e precisaba alguén que lle botara unha man no taller. Xa, Eu pensei en ti, home. Ti pensas que eu vallo para iso? Home, non che digo os traballos como cambiar motores ou así, as cousas sinxelas. Co ben que se che dan a ti os traballos manuais. Dan algúns desgustos, pero a verdade é que tamén dan moita satisfacción. Pois xa está. Ademais, botándolle unha man a un amigo faz unha boa obra. En fin, se Mangui necesita da miña axuda, que conte comigo. Así se fala. Moi ben, veña, sigo traballando, que teño moito chollo. Moi ben. Xuíza, se unha moza leva moito tempo cos comanches e ten un fillo cun comanche, o neno que ven sendo, comanche ou sen comanchar? Cai, Melgacho. Bo día, Nunca se sabe. Que, pasemos unhas prácticas? Robalisa. Home, Robalisa... Pupón. Vale, Robalisa. Rosa, ti sabes que se me pescan andando a polvo. Xa, sempre podíamos dicir que viñas de acompañante. Sí, co jarampín na man. Ben, eu o que quero dicir é que, por exemplo... Rosa, oriéntate. Se falamos de Robalisa, falamos de Robalisa. Vale. Aquel home na sombra era Nube Negra que ajochado arrastrouse como a un lagarto cara a silveira, mentres acaba o seu tomahawk. 1, 2 e 3. Todo ok, lá, non? Todo ok, isto é moi bonito, pero non entendo nada. A ver, días, horas, minutos verticais, nome de acompañante horizontais, tipo de acompañamento rosa lisos e de longa duración, rosa raias cando de transición entre acompañantes, e gardas duvidosas verde botella como a Ana do outro. Pero mira aquí. Aquí María ten unha vez en solitario con Carlos. Sí. Amiguiño, cada un ca súa cruz. Todo polo suicida, non é? Non será perigoso. Ai, perigoso, Carlos. Perigoso pa quen? En todo caso, para si mesmo. Ademais, mira unha cousa, eu non refajo isto, Isto xa está cuadriculado, que así xa te estás sentando, ti, aí. Vale. Directamente. Vale. Onde estou eu? Ti, aquí non estás, é que... Son un ninguén que veu de ningures, eu ou que? Non, é que ti... Ti estás de retén, entendes? Cando algún de nós non poida, pois estás ti de retén. O que lle chaman os espías... Ti és o home na sombra, entendes? Ai, o home na sombra. Son o home na sombra. Ai, Teracido, eu que pensei que a sombra só tiñas no ollo. Que chistiño fácil, Home, quedaba fácil, non digas que non. Chiquitita, dime por qué. Mira, petróleo. E quen está agora con Carlos? Agora, a ver, pois mira, arriba de todo, Ramonazo, en período de transición, porque entra Curriol. Mira... claro, non? Digo eu, non poderíamos mirar de cambiarlle aquí a vez esta que está soa a María. Viriato, Marilín non ha de vivir sempre, E dígoche unha cousa, existe a posibilidade de que Carlos lle rebane o pescozo. Psiquiátricamente pode ser. Non é que eu non queira compartir a miña horta cos píllaras, non. O que non estou disposto é a facer eu todo o traballo para que logo coman todo elas. Xa, neso estou contigo. Se ti tes os medios de produción, non vai ser outro que leva o beneficio. Non. O que eu quero dicir é que a terra para quen a traballa. Outro máis co mesmo conto. Debe ser contagioso. Manjui, aquí che deixo o teu novo axudante. Non, Ramón, espera. Abur, teño presa. Ramón. Este home.
Carliños. Un poquinho máis de delicadeza, che. Vale. Que? Vaya peza, Mareas vivas de Portosas. Oso, tío, a curso va, chaval, ñaga. Tuyo. Ei, samurai, cha. Carliños, home, non me viñas aquí a estorbar cando estou traballando eu, che. Perdón. Collese os recortiños que podes facer non colles a mal, Non. Colle os recortiños todos estes, canto sai por aí, recollendo, e podes salir naquel corronchiño, máis. Despois, se hai que tirar os tiras, e senón chamas a Pedro Xitano con leve... Vale. Deixo isto. Veña. Ai, Mangui. Isto é peza bella, non? Si, home, si, é bella, pero anda a moda como eso, che. Moi ben. Que querías? Pois, a verdade é que ten posibilidades isto. Mima, que pegañenta. Home, é que este poderíase chamar o reino da graxa. Non se vexo xa. Ois, Mangui, e a ti importaríache que eu reciclase estas pezas bellas todas? Cales, as que tes ti na mão o que me está rompendo a mí? Non, estas non. Deixa que se collo eu. Non, a mí non me importa, home. Se ves xeito, lévalo todo para ali, para o teu sitiño, lévalo todo para ali, e todo o que fagas ali está ben feito, vale? Vale, é que sabes, que estou pensando que con estas pezas podía facer un espantallo ben feitiño ali para a horta, sabes? Para as píllaras. Sí, pois estupendo. Podes facelo ali no teu corronchillo, se quer lévalo o soldador tamén. Faz ali todo o que... Moi ben. Que vexas que está ben, eu creo que está ben, pois miras ti a ver o que está. Vale, pois vamos facer. Vale. Ois, pero se pensas que che boto unha man, ti avisa, que para iso estou aquí. Non fai falta, tranquilo. Tranquilo, eso xa te enterarás. Mira, ai, perdón. A ver, topo outras pezas. Esta é boa tamén. Recolle suaviño, pero con firmeza. Xa. Tensa ben, Rosa, que che vai partir a liña. Ui, tarde piaches, xa la fui. Xa cho dixen, cortouche a liña coa jalada por deixar ela frouxa. Pois eu pensei que a tiña ben tensa. E ti és unha mariñeira. Tensar ben e recoller con ritmo. Ui, que carallo, nin que fose un baile. Pois é. E non será que aquí non é para pescar robalisas? E isto que é? Ben, pois nos libros pon que as robalisas péscanse nas augas francas, na terceira onda... Sí, é con mareas vivas, claro. Ves? As robalisas tamén se poden pescar ao pé do peirao, xa vento, así que larga, veña. Penso que se me daban mellor os polvos, Faltame a cinta giri, faltame o disco, faltame todo, E na prima, se me toca a mí, non sei que fai este tío aquí, macho. É que non me explico, parecen Tarzán, mas parecen chita, falta o elefante. Claro, tiña que ser. Jodie asustouse porque a frecha era dos apaches chiricajuas que están en guerra toda a vida cos comanches. Sí, isto servelle para algo. Que? Eu sei, é ferralla. Parece un disco de freo, non? Ou algo así. Pois non sei, a ver, máis tarde. Bueno. Ti, Quasimodo, carallo, que? Eso é ferralla? Isto non é ferralla, tío. Ten un disco de embrague gastado, pero un disco de embrague. Isto é meu martelo. Non é ferralla tampouco. Lárgateme daqui que che dou con el xa na cabeza. Non che dou no brazo. Oíchese, Carlos. Sí. Isto podíamoslo facer un poquinho máis para lá para onde foso, non é? Sí, onde ti queiras. Que aquí é para onde me veñen os coches, claro, non é? Para entrar non vai a ser... Nada, onde ti queiras. Xa pouco choio hai. Non, xa, estás na tua casa. Que abondo teño de aturar dos tolos de un que viene por riba que me falta tamén a xente de que me dá de comer. Iso dos tolos, dilo por min, man. Non, os tolos... Dilo por min, non? Non, a verdade é que... Vale. Está ben saber canto estiman a un.
Non, eu dixíacho porque, a ver se me entendes, é que xa levo eu aquí aturado todo o día, está fejado, xa me ves, é que veña tamén Paquiño a me roubar a ferramenta, a ver se me entendes, non é? Xa. E máis, estáche quedando o lote bonito isto, Con Don Ferriño, sí, lo. Sí, verdad? Está moi ben. Estou facendo o peito, con esa chapa. Ese é o peito. Teño aí xa medio brazo feito tamén. Pois, sí, a ver se con este posto non veñen os paxaros a comerme na sementeira. Estánse cebando na horta, os cabróns, Sí. E para min que avisen os colegas. Ei, sei que non sabedes da horta de Carlos, pois ten unhas cabazas como a mundos, e a mí están boísimas que non levan gota de nitrato. Pero iso que é todos os días ou nada máis que os fins de semana? Eso é un día xeito tamén. Quero dicir, como unha chota. Mira, a liña métese por aquí, por este buratiño, ves? A leña meto polo buratiño. Aí está. Ajá. E agora átase ben. Xa está, meto polo buratiño e ato. Así. Así. E agora Pero sen chumbada ou... a chumbada esta pedra, niña. Esta pedra é a chumbada. Ah, E agora damos sebo. o sebo. Aí está. Colocado. Ajá. Agora puño aquí e ato. E o sol que? Non vai en sol. Átase aí, non? Sí. O sebo pon... Xa. Atas aquí, ves? Sí. Así. Así, ven atar. Non debín sair eu e o meu avó Luís, Pescaba tanto como a xente di. Unha chea. Era a sensación de Portosás. Ademais, cheiraba a mar que alcatreaba. E nunca viña de volta sin traer as mans cheas de peixe. Pena que non me ensinara. Ainda ben deitaches, porque non tiña paciencia ninguna. Ojalá. Mira quen falou. Pois, Loli, estaríache moi agradecida se me cambiaras a vez. É que teño unha de choio na casa. Pois non sei, déxame mirar. Vaya lío, aquí non se entende nada. Non. Estes cadros co puntiño negro enriba, que sei que eran? Esos son as jardas nocturnas. Ah. Sí. E os do asterisco? A xente que quere preguntar a súa vez. Parece un mapa da galaxia. Con tanto asterisco. A mí non sorpréndeme, non? Un paxaro tan listo, un comportamento tan vulgar no desfacer as hortas, non entendo. Sí, é moi interesante. Eu non sabía que ti estiveses interesada tamén no dos paxaros. Pois estou. Estou. Que tal? Hola. Mima! Pola pinta que traes parece que lle estás quitando o traballo de armas a Majo. Non, o mundo da mecánica é un mundo apaixonante, desde logo. E xa cambiaches moitas buxías e bielas e deso? Non, de momento non. Estou facendo reciclaxe de componentes. Ai, mira. Unha navalla destas que tantas ganas lle tiña eu. Mira, ten ata tesoiras, Ai, non, Carlos, non a podes levar. Por que non? É que já teño reservada a unha clienta. Non me quedan máis. Pero para quen é? Pois é para María. Para María? Sí. Ai, para María, sí, porque antes eran vermellas, non sabes? Isto como non é vermella e vale para os bocadillos de ir e cortar ou se non querendo cortar non se corta, non, pero era para iso. Xa. E non vas ter máis? Pois non sei, é moi difícil conseguilas porque teñen moita demanda. Xa. Pois, se recibes máis, gardarásme unha, non? Sí. Vale, moi ben. Pois apuntas isto a man, vale? Vale. Ata logo. Ata logo. Non vas comer? Non son menos cuarto? Sí. Pois a miña vez xa rematou. E quen ten a vez agora? Arre, me cajo no demo. Que tensión. E que perigo. Eu non sei que teima lle entrou a todo o mundo que quer que me faga empresario. Eu non quero ser empresario, hostia. Xa, cada un vale para o que vale. Pero haberá que probar de todo para saber o que. Haberá de vez, só haberá de vez. Nena, como che foi? Mal non, peor. Colleches moitos polvos. Nin o primeiro, é que a min esta cousa do espello non se me dá. Haberá que insistir, non é un arte doada.
E logo tiña pensado coller un polvo ao espello. É unha maneira de sempre. Seguir as nasas. Home, por favor, pero se con eso xa non colle un polvo nin Cristo, Malgacho. Ai, non. Vas ver. A onde vas, sou? Poñer escola. Vello zumbao. Que non, é que non podes estar os dous facendo a quenda que non hai quendas dobres, carallo. Xa, pero... Mira isto, Ves? Non hai home, non hai aquel. Seguro que como había moita xente nesta franxa, Petróleo colocou nos os dous xuntos. Como somos máis novos... Sois máis novos. A mí non me metedes de canto, A saber o que queres facer vos aquí no taller. Que non, home, que nos isto estamos tomando moi en serio. Mortos saen das... Ei! Isto que? Iso son mariconadas dos rapaces que me traen a mí. Carlos, pensaches algún modeliño xa para o espantallo? Un estilo? Eu vexo así como cubista. Sí. Sí. Non sei, en realidade quería me inspirar nos cadros de Chirico, non ves? Mira, te chegas un pouquiño, algún trazo de Chirico ten, pero despois no resto non se me parece nada, verdade? Eu vou poñendo pezas segundo medio instinto. Ajá. Pois debe ser de instinto criminal, Pecito! Home, é unha escultura. Unha escultura? Hola, María, pode pasar? E non has poder. Viña a preguntar a ver se sabías algo do meu. Mira, Suso, acabas de sair daqui. Eu ainda estou mirando. Mira, a poder ser que sexan portosás. Entre outras cousas, para non desatender a miña vez co de Carlos, xa sabes? Que eu, que queres que che dixe? Ver, vexo como é sempre. Home, el é algo a súa maneira, sí. Pero, como normalmente ten bo carácter, pois lévese ben. E nunca se sabe o que hai detrás das apariencias, Agora, só o queiro di que está mal do tellado, é que hai que retellar. E mira, falando algo do teu, ti por que non faz como o irmán de Gustavo, o de Portosón? Fáselo o que? Ti non sabes que lle deron unha axuda? Amañou a Jamela e a Joranda cos turistas para arriba e para baixo. No, nin de broma. Cá, aturar turistas eu? No. Ademais, hai que ter o título ese de patrón de embarcacións de recreo, No. Ai, ti tamén non queres nada, Pois sí que tiras o título, que é ben fácil de tirar, que che axuda a Rosa. Ros. Se Rosa está peor que a Carlos, ainda, María. Polveando co pobre de Malgacho, que tamén xa lle vale aos seus anos. E voume que non quero parecer ningún curso. Que xa estou parecendo un curso. Está-me quitando os nervios xa. Cada vez que me descuido, rómpeme con algo. Me cago no santo que matriculou. Paciencia, el mañoso nunca fui, paciencia. No, pero mañoso Mañoso eu, paciencia tamén teño. Pero que non ten no taller todo o día metido son eu. Non se me entendes. Oye, cando vou eu pola sombra? Estamos nisso, meu home, estamos nisso. Ti tens que estar agachado na sombra como os francotiradores ata que algún de nós, pois, teña algún problema. Entás, tens que estar ali na sombra. É que non me crees. Ti tens que... Non me crees. Eu quero estar ao sol. Tomamos unha chiquita e falámoslo. Parte de arriba, quero facer así. Se me sabe, claro, porque de momento eu propoño o seu prete dispón. Moi bonito, sí. Ten un aire con brancusi, non? Sí. A miña referencia máis ben é Gargallo. Ah, Gargallo, claro. Terei que lle poñer un nome. Ou un título, non sei que sería máis correcto. Sendo unha escultura, o lógico é que tivera un título, non? Non lle vou chamar simplemente espantallo. Ainda que ben mirado, moitos artistas poñenlles as súas obras títulos que coinciden... Que coinciden, sí. Claro. Que coinciden exactamente co contido da obra. Ajá. Manjui, podesme facer a miña vez de mañá? No. É moi importante. É que teño que rematar unha memoria... Nin farto de grifa. Por favor. Que non, nin jota. E como vas pagar? A ver, como me págalo, por favor? Cada vez ou seguido? Óichese, a ver. Ponme a min as quendas de Aurea, vale? 6.
As que sexan. Verdad? É que me convén, non é, Saúl? Hasta logo. Hola. Que, Carlos? Xogamos un tute ti máis eu, Non sinto, Ramón. As cartas non che son o meu, Entón outro día, Sí, sí. Mira, eu que che estou dicindo que non pode ser, que non pode ser. Pois se non me pos no orgaligrama, dígolle todo a Carlos. Sí. Que che parece? Sí, ves esto, ves esto como falas, como falas. É seducida polos comanches e xa estou acabando, deixan. Pola conta que che ten. Ti non tes corazón, Ves, o mellor é a práctica. Se te o dis, O jarampín ten o seu truco, Aínda que tamén fai falta talento e saber oír o mar, un non. o mar ten 18 anos, Rosa. É imposible non oílo. Alto, Guardia Civil. Calado, Melgacho, déixame falar a mí. Rosa, a detención foi por resistencia á autoridade e inxurias. Inxurias eu? Cá. Chamaches yo non picha frío ao cabo? Picha fría? Pois non me acordo. Pois o cabo sí. Sí? E tamén se lembra da patada que lle metiches na entreperna. Que ten que ver eso coa jamela? Nada. Eso é polo de Melgacho. Levabas a bordo un xubilado con licencia para pesca deportiva e unha chea de polvos. Como se che ocorre levalo pescar polvos, muller? Ti non sabes que as licencias de pesca deportiva especifican claramente que nada de polvos. Non estábamos pescando. Ben, un pouquiño, pero nada máis que para practicar, non? Eche mellor que busques un abogado. Non hai problema. Vivo con un. Rosa! Eu non sei se será boa idea que lle vayas con ese conto a Carlos. Quen, eu? É que me vai asesorar mellor que a él? Xa, muller, o que pasa que eu creo que é mellor non cargar a Carlos de preocupacións neste momento. Que Carlos está perfectamente. Xa, mellor que a vos coñezo. Si, muller, xa o sei, eu non quería dicir iso, o que pasa que... Ala, está logo. Tache bo conto. Mareas vivas de Porto Sasso. Son perigosísimos estes xubilados. Demasiada enerxía gastan os servicios de vigilancia en amolar aos nosos vellos que saen coller 4 pesas para entreterse, en vez de perseguir, como é debido, aos arrastreiros que se pejan a costa e esquilman canto hai. E agora tocoulle a Rosa pagar o pato por levar a Melgacho, quen ademais, segundo xura Rosa, non pescou ningunha pesa, senón que só lle ensinou sobre o terreo como collerlle o punto arte. Como ten que ser, se non queremos que toda a sabiduría mariñeira desapareza sen deixar rastro. Para as solás de xubilados perseguidos, primicia total no furacán de Porto Sás, velai vai esta repichoca. Como a horta xa non é la moi grande, non? Pois vouno poñer aí, de lado. Porque aquí, maiormente, o que sopra é o nordés, non? E non vai a ser que veña un refacho moi forte e, por casualidade, tire co espantallo e vai a caer xusto aí no sector onde quero poñer as pimenteiras. Que este ano están se dando moi ben, as pimenteiras, digo. Carlos! Por iso... Sí. Hola. Nada, que teño un problema. Eu tamén, pero contate primeiro. Non, conta ti. Non, muller, conta ti. Conta ti, ó. Non, que conte ti. A ver, contasme ou non? Vale. Mira, non sei moi ben a que se debe, non? Porque aquí en Portozás nunca sabes por onde chovas, polo oeste ou polo leste. Pero o caso é que últimamente estánme vixiando de cerca. Que che que? Que me vixían. Sempre hai alguén vixiándome. Hai unha confabulación para non deixarme nin a sol nin a sombra. Xa.
Mira, Carriños, eso non será algo que se che metiu a ti na cabeza, porque... Que non, muller, que é verdade. Xa, pero ás veces isto non funciona moi ben. Que non é un desvarío meu, Rosa, muller. Ben, daquela ti tranquiliño, porque eu Mira, amaño. Rosa, que non... Vale, que máis ten? Que era o teu, a ver? O meu? Nada, unha parvada. Ti non te preocupes, aquí relaxado e a descansar, Un café ou non? Oxe, toca tila, verdade? Vale. O biquiño pa nena, a nonita o biquiño pa nena. Ai, o biquiño, ai. Así. Vas facer a cea ti tamén? Claro, meu rei. Ti descansa, Ti tranquiliño que xa... Tampouco está mal que tomen a un por todo. Lástima que cociñe tan mal. É mi igual. A min tanto me ten que me dá igual. A mí, eu que quero que me saques ese home do taller, que onte case me tira 300 litros de aceite queimado. Me cago en diola. Home, sin querer, xa sei que foi sin querer, pero... Sin querer tamén se mata un home, ou non? E ainda hai de ser eu, non ha de ser el. Xa, pero que... Eu estou contigo, pero que todo María Santísima está como a ti, xa. Como a ti tamén era o cando Maruxa da Calaña. Mira, no último caso, podemos pedirlle que veña aquí e que nos axude no bar ou no hostal. Claro, que bote un ángel que se entreteña por aí. É que miña comadre é un sol. É un sol. Marcho, veña, vos. Papi, aquí podemos cuidar ben del. Xa o sei, pero que teño que cuadricular outra vez. Xa o sei, papi, Teño pero... que cuadricular outra vez. Oi, si tens que volver a cuadricular outra vez, Petro. Mira pa Bilbao, cala. Pois a min podes poñerme cando queirades, porque non teño outra cousa que facer. Pois conta con eso, e mira ti unha cousa, Marilín táme rompendo a cabeza, chama todos os días. Dille a Suso, que ten que facer aquel do título. E ti tamén, Petro. Eu tamén e Marilín tamén. O título non che sobra. Ni me sobra ni me falta. Levo no mar desde cativo. Vou meter que examinar agora. Xa o sei, Suso, pero pídenche o título para todo. Este é un país de retrasados de todo. Eu cheguei a Nova Zelanda, puxeme a domar cabalos, e ninguén me pediu o título a mí, Chegamos ali, tiñan escasez de vaqueiros, non me dixes o porqué. O barco estaba no carro e ali veña a domar cabalos, e ninguén me pediu o título. Pero aquí hai que ter título. Oi, marcho que ainda me vas montar a min. Mira, Suso, pareceme moi mal porque María buscou os temas, preocupouse por ti. Mira. Mira, María Teresa de Calcuta. Vai a portfolios, ao almacén e ponte a cuadricular. Vou por folios, nada máis. Mira, Suso, non tes excusa. Ti tes moito bajar, así que aproveita o tempo libre para sacar o tituliño que sempre che ven ben. Non sei eu, María. Cada vez sei menos. E ademais, non serve só para pasear turistas por aí. Ti, ao mellor, vai ti a saber, a vida dá moitas voltas e ao mellor mañán casas con unha multimillonaria quen lle leva o yate. Xa, sí. Multimillonario, sí. Ou facer a ruta do Almirante Mourelle polo Pacífico. Tamén podía. Ou faste vigilante da praia. Con Pamela Anderson. María, ver. Mira, a mí dame igual. Ou te faz contrabandista. Mira, María, eu nunca fui moi listo para isto da escola, Que ten que ver iso? Tamén o sacou o Pepe da Maruca. E mira ti que listo é. Bueno, ti se me atopas algo mellor que isto, avísasme. Abur. Recibido, señor. Será avisado. Crees que darás convencido? Eu non sei que facer coa xente que non quere traballar en nada. Eu esforzome, pero é que parece que non fago máis que poñer parches. Hai parches moi difíciles de poñer. E ti polos de maravilla. Como abogada non tiñas prezo. Gracias polos ánimos. Non se merecen. E alegra esa cara, que hoxe tes moito traballiño. Mira, tío, que simpático. Sí, pero ben ou non ben? A ver, home, che.
Espera que non che oio. Dime. Ali? Pois, ven que veña. Vale. Veña, vos. Xa está. A metáfora perfecta do caos argumentativo. Oiche, Carlos. Sí. Que vaya, que... Se agradezo moito a man que me botaches e todo iso, e vai, que xa non me faz máis falta aquí axudándome no taller, vai. Axudándoche? Sí, que xa vou máis lixeiro. Que sentido dis? Pero ainda non acabei co espantallo, Pero pouco che falta. Sí, un par de toques e xa está. Vou un rataracido que... Deixeino ali protexendo unhas cebolas das pílleras. No, onde vas? Non podes deixar agora mangado, non? Aquí. Pero non dicías que xa non che fago falta? Home, xa, sí, non, pero é que, vaya, díxome Petróleo que iña vir venida e máis que quería que lle explicaras como é o asunto deste do aquel teu. Que te explico que? O espantallo, home, en que te basaches para facelo, para, eu que sei, o concepto, explícalle ti, que eu non sei. Hola, Mangui, hola, Carlos. Que Voy a echar unha cerveza. Unha cervexa? Sí. Así que ti querías que che ensinara o meu espantallo, non? Sí, claro. Ben, pois verás, o núcleo conceptual é o vento e os seus efectos. Moi interesante, son moi interesante, Carlos. Mira unha cousa, agora que te vexo así como con tempo libre, como de vacacións, é que temos moito traballo no hostal, no bar Seso e eu. Pensamos que se podería, se ti queres, claro, axudarnos. Sí, muller, sí, claro que podo axudarvos. Se queredes, miro vos de Carmiña tamén. Non, Carmiña non. É no bar, botalle unha man no bar. Unha man só, ou dúas, ou tres, ou as que faga falta, Perfecto. Moi ben. Gracias. Lo hicimos. Para, Rosa, con eso. Xa, eu preocupada pola miña gemela. Que sabías, xa? Unha chiquita? Sí, ponme unha. É que son unha egoísta. El sempre anda pendente de min e pónseme toliño de vez porque anda dicindo por aí que o perseguen. E eu sen darme de conta. É que eu non sei que che dicir, porque eu da cabeza, pois, non entendo, pero el... Home, non sei, paranoico destes peligroso non parece. Non é. El ten moito mundo e non dorme, as fantasías, as plantas, non se centra. Entón, aquela de tal maneira que... Mira, Rosa. Que, meu rei? Xa rematei. Rosa, Rosa, Carlos, unha cucada é un vin de ver que... É bonitísimo eso, che. Bonitísimo, moi bonito, sí, bonito. É bonito del, bonito de artístico, bonito do noso, non bonito del de artístico. Xa calao que dá medo. Pero que ten que meter medo, porque o aquel do ferro este que meta medo, che. Como era? A contorsión do ferro que expresa a angustia da... A loita contra o aire. Eso. Belinda, xa te podes ir. Xa quedou con Carlos. Veña, rapaz, imos xogar unha partidiña, Que? Veña, a revancha do outro día. Veña, senta. Belinda, pero non facía falta que vos botaran unha man aí no... Despois falamos. A ver quen dá. É que ti... Estáslle dando moito a cabeza, dando moito a cabeza. Vos vistes? Pero as gafas, todo... Non falo. É un viño... Non é eso, Aquí pasa algo raro. Que raro de que? Home, raro. Non son parva, Se non deixades ir só o váter a Carlos. Non veas desa maneira, noso váter témolo pa todo o mundo, ti... Parece que estás alabarada, che. Alabarada xa, Quero que me devolva a novela ou monto aquí un equinoccio. A novela deste... Queres unha chiquita? Quero que me devolva seducida polos comanches ou que me deixes vixiar a Carlos como a todo mundo. Que pasa? Ai, eu tenho unha vida como... Non. Ui... Vixiar a Carlos. E logo? E logo foi lindiña porque dixeme que cuadricular un folio. O que? Non, que... Ai, lindiña, sí. Non, nos preocupamos porque é que nos preocupamos por un informe da psiquiatra. O informe a psiquiatra, pero isto que é? Anselmo psiquiatra, Anselmo dille. Ai, sí, amigiños, así que Anselmo tamén anda metido no allo, Exactamente, non. Sí e non. Non. Daquela que me fixo todo este enredo, Que me fixo todo este enredo?
É que nós temos moitas cousas que facer Hai agora. cousas que facer. O informe era tan alarmante que... Xa podía ser. Pero como pode haber un informe psiquiátrico se eu non vin psiquiatra ninguna? Pois xa la veu alarmada despois de falar contigo. A ver, Carlos, falaches ou non coa psiquiatra? Non, non se presentou. Presentar sí que se presentou, pero xa lla forrei eu a molestia. Así que foi ti o que falou coa psiquiatra. E ainda podía facer algo máis, pero a muller estaba un pouco... e non chegamos a acordo. Pero eu non sabía que era psiquiátrica. Así que pensou que Taracido era eu. Con razón. Pareceme moi ben toda esta entruidade. Pero do meu que, Perdoe, Melgacho, por telo aí agardando. Estiven pensando e xa teño a súa condena ideal. Ainda ten un humor ben revirado, xuíza. Condena ideal, Xesus. Vai ter que ensinarlle a Rosa todo o que vostede sabe sobre as artes de pesca. Ben, e a miña gamela? A túa gamela é túa. Pero os gardas ainda están esperando que lles vayas pedir disculpas. De todos os xeitos, a denuncia queda en nada. Ah, ben. E teño que ensinarlle a esta mariñeira todo o que aprendín do mar. Ainda me vai dar a noite. Pois con calma. Voulle dar un permiso especial por motivos pedagóxicos. Pero coidadiño, Non vai a ser que coa pedagogía nos pasemos do cupo de Rosa. A dúbida ofende, xuíza. Ese? Pois non sei. Será un reforzo do sistema de vigilancia. A ver, agora tocáballe a Suso, despois da Ramón. Mira, que xa podes marchar, Ajá, pois vale. Veña, ata mañán. Non, mañán tampouco, que xa non fai falta, ala. Hasta logo. Vale. Cantaba, Gracias. Simpático, Ai, por fin terminou a tolería colectiva esta. Si, deixa ir. É todo por culpa miña, tens que perdonar, Carlos. Por ensinarlles esa estupidez de informe a Sabela e a Pitusa. Que armaron, Como son, pero van moir. Desta van moir, xa verás. Non, muller, deixo que, total, a experiencia non estivo tan mal, sabes? Sí, vaya susto. Non te preocupes tanto. Eu por ti nunca me preocupo demasiado. Viches, como se preocupaban todos por min. Por unha vez sentínme un máis en Portozás. Xa, eu pa estas cousas casi prefería ser unha menos, Pero mira. Qué bonitos, qué bonitos quedan os espantallos.